O obxectivo desta xornada, que se desenvolverá no Cine Elma a partir das 5:30 da tarde, publicita a convocatoria de axudas de 2018, tomando como referencia os proxectos acometidos neste ano. Para contar a súa experiencia, acudirán os prometores de tres destas propostas que están en pleno desenvolvemento. Os proxectos seleccionados, digamos, para este evento serían relacionados coas cofrarías, por suposto, coa importancia que teñen. Un proxecto das cofrarías que se fixo conxuntamente con tres grupos, co grupo de Pontevedra, de Vigo e Onoso, non? Un proxecto sobre as Illas Atlánticas, despois outro proxecto que sería relacionado con o procesado dunha empresa tamén do territorio de Mariscos Camino, e outro proxecto finalmente que ten que ver co patrimonio, un patrimonio tan importante como pode ser a carpintería da Ribeira, non? Ademais da exposición de proxectos, darase a coñecer o apoio promovido polo GALP da Arousa ou Asociacionismo Feminino, polo que tamén participará na xornada unha representante da Asociación de Mulleres Mar da Arousa. Aproveitando todo o tema de proxectos, non quedamos deixar fora unhas actividades tan fundamentales para nós como é o tema da muller, non? Para iso temos convidada a unha representante da Asociación de Mulleres do Mar da Arousa, recién constituída, e o que o GAL colaborou en todo momento para asesorar e a súa constitución, e queremos deixar constancia de o apoio que pretende dar o GAL ao asociacionismo, que sirva para mellorar todo o que son as actividades laborais das profesionais das mulleres, non? Presentaranse tamén as actividades medioambientais e de conservación mariña organizadas ao longo deste ano en colaboración con centros escolares e asociacións. As xornadas están abertas a público de toda a comarca interesado en concorrer a esta convocatoria de axudas.